A Pedra da Serpe, un monumento valioso, singular e misterioso. A Pedra da Serpe é un monumento único de suma importancia, de orixe descoñecida e datación incerta. Espertou a curiosidade de moitos historiadores e aínda hoxe segue sendo obxecto de estudo. Trátase dun penedo de granito co relevo dunha serpe, sobre o que se chantou unha cruz. A cruz actual é recente, pois a anterior foi derrubada accidentalmente. O culto á serpe aparece xa en tempos prehistóricos, aínda que a realización deste relevo posiblemente sexa posterior, romana, medieval ou incluso máis tardía. Estes cultos pagáns tan arraigados que se manifestan noutros lugares da costa atlántica foron combatidos pola Igrexa Católica, que cristianizou moitos deles. Un reflexo da loita da relixión cristá coas crenzas pagás. Conta a lenda que foi Santo Adrián, patrón desta parroquia, o que librou esta terra dunha praga de serpes, ao petar fortemente co pé no chan e facelas desaparecer todas, quedando encantadas baixo esta pedra. Din que na praia próxima da ermida aínda se ven os tocos das árbores, entre a area da antiga e rica vila de Valverde, queimada polos romanos para escorrentar as serpes. A simboloxía da serpe. Na base do cruceiro podemos apreciar a figura dunha serpe alada, algo excepcional no mundo occidental, coa cabeza ben definida e coa cola rematada en punta triangular. En Galicia, as representacións de serpes remontanse á época megalítica, aparecendo algúns gravados en antas. Tamén se ve o motivo de serpe nalgúns petróglifos e nalgúns xacementos castrexos. O relevo figurativo, como desta pedra, só aparece a partir da romanización. O significado da simboloxía da serpe é moi variado e en moitos casos descoñecido. Tense relación coa idea da fecundidade, como guardadora de tesouros, como símbolo de curación e eternidade e tamén como un elemento demoníaco. A serpe alada está rodeada de mitos e lendas. Risco ten recollido testemuños de xente que asegura ter visto cóbregas voando.